Musical.ly, Instagram, Twitter, 20... Eu falo pero truques de fútbol, pero xa parei por non tenía tempo. Ti podes facer unha foto en algún sitio e despois publicarla en outro. Hasta si a túa conta de Instagram é sobre outra persoa, tamén podes saber. E cantos usades Instagram desde fai máis de 2 anos? Veña, que xa... Non sei, pero a xente dá moita importancia aos likes. As mensaxes o direct Tamén se usan. Sí, tamén. E se tú non aceptas os términos de... Condiciones. no podes acceder a Instagram. Exactamente. Claro, pero se tú non aceptas que Instagram acceda ás túas fotos, non podes publicar fotos. ou recibindo algo. Cal é o prezo de acceder ás fotos de Instagram dos teus compañeiros ou de ver as súas propias fotos? O prezo é que ti estás vendendo información. Esas empresas, se ti non tens que pagar por usar algo, te claro que o produto que se vende nesa empresa son des vos. A xente que pasa si é outra cousa, si toda esa información poden usarla para cando queres un traballo. Ese tú eliminas a aplicación sin salir de... Se elimina... Pero realmente as empresas piden a toda información como de Instagram, YouTube y todo eso. O sea, As chamadas por móvil, ¿no? Sí. Son registradas. Por unha parte asesoramos a xente que fai programas de ordenador, non sei se sabedes programar, tendes a xente que programa fai códigos e tal, pois nos asesoramos a esa xente que fai os códigos a protexer os seus dereitos. As empresas e estas cosas. Basicamente é o que